O misto ilusionista. Ola, amigos. Hoxe ides ver como desta caixa de mistos vou sacar un misto que, aínda que non o pareza, en realidade é unha variña máxica. Agora vai entrar en acción. Dando as voltas precisas e os golpes de rigor, manda truco, consegue que da miña man saia, pola forza da súa ilusión, un pano de acesa cor. Para facermos o truco de hoxe precisamos un pano e unha caixa de mistos. En primeiro lugar, o pano haino que dobrar tantas veces como nos sexa posible, para que, ao reducirmos o seu tamaño ao máximo, poida coller ben agochado aquí, neste espacio que lle reservamos na caixa de mistos. Cando xa o teñamos todo perfectamente disposto, mostramos as mans ben abertas e abrimos máis aínda a caixa para que todos comproben que dentro só hai mistos. Collemos un calquera e procedemos a pechar a caixa, asomando deste xeito o pano. Todo isto así, cubrindo para que non se vexa. Logo, só nos restará despois da volta e dos golpes de rigor abrir a man e mostrar o pano ao tempo que o despregamos. Agora o truco está nas vosas mans.